dende a Sociedade de Pastos, oes, sí. Non estaba previsto esta charla dos lumes, pero creo que era de recibo introducila, non? De facer, entre comillas, unha homenaxe a esta xente que estuvo ali pasando polo que pasou, non? Entonces, ahora vimos un pouco tristes, pero temos aquí a dúas personas, ou a tres, que se incorporou o Palillo, que non sabía. Bueno. que creo que as dúas son unha esperanza, polo menos nosotros o consideramos así desde a Sociedade de Pastos, e bueno, a Román xa fai moitísimo que o conozco e toda a traxectoria da Carqueixa, e a Roberto fai menos, pero sempre nos chamou a atención, hasta fomos a velo ali cos técnicos da Consellería, éramos 13 ou 14 técnicos e todos quedamos, e técnicas, e todos quedamos sorprendidos, non? Do que se podía facer desde un pequeno concello como é a Ribeira de Piquín. E Román, como me dixo aquí o emérito, a cooperativa Carqueixa non tiña ningunha cualidade, ou moi pouquiñas, para que tuvera éxito, pero houve ali as cosas. Bueno, pois non tiña ningunha, pero non sei se eu non son moi católico, pero ali aterrizaron varios anxos que fixeron posible que Cervantes fora para arriba, non? E que foi a salvación. E que hoxe, pois bueno, temos eso de o sabor dos Ancares, que eu cando fun ali no ano 93 nunca me esperei que se servira desde Ancares comida indítes, ou que puidéramos saborear comida precociñada na Plaza de Abastos, ou que tuveran unha tienda, non? Entonces, bueno, a Román lle deixo a palabra. Moitas gracias polo convite. Primeiro, unha pregunta, é dicir, porque cambiou un pouco o formato ou fago presentación? Non faz a presentación. Vale, que non sabía. Vale, pero logo deixame que me poño yo ao lado da... Que? Non é a página web, que... Nada. Bueno, antes de nada, grazas polo convite, felicidades polo 10º aniversario, que eu acórdome, creo que foi das primeiras actividades que fixen unha cooperativa, foi unha xornada con vos ali en San Román. Non, digo das primeiras actividades que fixen eu na cooperativa. E nada, levei unha grata sorpresa porque non esperaba ver a Palillo, que Palillo, por moito que se fale dos técnicos, pero realmente importante nunhas cooperativas son os gandeiros e as gandeiras, e seguramente Palillo sexa o socio máis importante de toda a historia da cooperativa, non? Foi socio fundador, e despois cando viñeron os malos momentos, que todo parecía que a cooperativa ia desaparecer, pois houve xente moi valente que apostou por iso e foi liderada por él, non? Entonces, eu non podo falar da cooperativa da Carqueixa con Palillo no público, entón por iso pedín que subira. Calquera cousiña que vexas que digo mal, corríxeme, vale? Bueno, pois moi ben. Nada, aparte, bueno, tiña dous recados que darche. Un, os que ten Manolo de Santo Tomé tendo dous sacos de castañas, e o outro, que eres homenaxeado este ano na festa da tenreira da cooperativa. Pois nada, estades todos convidados, é o 8 de novembro en San Román. E nada. Bueno, a min, gústame sempre dicir que somos máis coñecidos a partir do tema da páxina web e dos vídeos con Oliver, Laxe e demais, pero con mérito da cooperativa é realmente os socios e as socias que fan a xestión do territorio que non impiden os incendios, porque é verdade que nos, por exemplo, no ano 2017 tivemos dous ben grandes que marcaron moito o territorio, pero claro, entre os dous sumaron cerca de 3.000 hectáreas, pero claro, evitar non foron a maiores grazas a gandeiros, bueno, tamén entre Palillo tamén se podería falar bastante de como extinguiron
os veciños e os prados ven deses incendios, non? E iso realmente é importante, é que cooperativas como a nosa ou entidades similares a nosa hai bastantes polo territorio, sobre todo en Lugo. Nos, bueno, aínda formamos parte de Artesáns Gandeiros, que agrupou no seu momento a moitas pequenas cooperativas para comercializar a carne, e basicamente eran eso, cooperativas de base que xuntaban 100, 150, 200 socios e socias e que axudaban a ter unha mellor venda da carne e a comprar de maneira máis económica os suministros, que eso foi o motivo polo que naceu a cooperativa fai 31 anos. Non? A cooperativa nun primeiro momento medrou de xeito moi rápido, porque é verdad que ao evitar esos intermediarios pois a diferencia era moi grande, entón pois medrou moito, nacendo en Cervantes, pero medrou moito cara a zona de Navia, despois cara a zona de Fonsagrada, chegando aos 300 socios, sendo das cooperativas que máis gando movía en toda Galicia con Irmandiños, que, bueno, Irmandiños hoxe en día forma parte de Clun, non? As outras cooperativas, é verdad que tamén tiñan unha sección de leite e de pienso moito máis potentes. Nós sempre fomos unha cooperativa moi pequeniña, con un técnico, que, bueno, no noso caso, pois, Fernando Veiga, que moitos coñecedes e que fixo un labor moi bon, tanto no asesoramento e incluso na comercialización logo para que a xente pois, tuveran os mellores precios e tamén para que tuvera máis base territorial e houbera moitos pastizais en antigos montes antigos montes de varas, montes de Mancomún, eso xa están catalogados en Mancomún, ainda que realmente eran de varas. A orixe, bueno, o monte de Mancomún é xermánico e o de varas é de orixe romano e é distinto porque é usos particulares do monte, non? Entonces, aí, hoxe, bueno, non me vou meter neso, pero sí que me gusta sempre matizalo porque é unha diferencia importante. Nos despois unímonos en Artesáns Gandeiros e foi unha fase que a cooperativa funcionaba ben, pero Artesáns Gandeiros despois decidiu montar unha gran sala de despiece en Castro de Rei e funcionou mal, e aí a cooperativa estuvo a punto de desaparecer porque as outras cooperativas foron poñendo cartos ante a mala xestión dos distintos grupos empresariais que foron socios, hasta que chegou un momento que Artesáns Gandeiros entrou en concurso de acreedores e nos perdemos os 100.000 euros que tiñamos aí, máis sobre todo moita falta de confianza porque tivemos bastantes retrasos cos pagos aos socios. Entón foi unha época moi complicada e tamén foi cando se decidiu que co camiño da cooperativa de cara ao futuro pois tiña que ser a comercialización directa, non? Entonces empezamos no ano 2019 con esta páxina web, que é a mesma que temos hoxe en día, e que tiñamos na tenda, empezamos a vender lotes de carne de 5 e de 10 kilos, que hoxe en día, bueno, espera, xa non sei, espera. A verdade que agora como compro na Praza de Abasto xa non sei nin como teño a páxina web. Son lotes de 5 a 10 kilos onde dábamos salida ás distintas partes das canales e así, bueno, funcionou moi ben desde o principio, funcionou moi ben o boca a boca, funcionou moi ben a emigración, sobre todo en Barcelona, que hoxe en día sigue sendo un dos mercados principais que temos da venta online. Eso foi o que nos permitiu ir cara a xente, como tiñamos bastante rotación, ir cara a procesos onde a xente podía escoller libremente na páxina web que produto escoller, non? Bueno, a verdade que eso foi funcionando ben, e como foi funcionando ben decidimos abrir unha carnicería na Praza de Abastos. Hoxe en día son dúas unidas e desde ali xa facer directamente a xestión da páxina web e tamén
vender ao público, lóxicamente, non? Bueno, polo medio, tamén tivemos o interés de Inditex en comprar a carne nosa, que están, bueno, somos nos comedores de Inditex, pois comen carne da carqueixa, e tamén tivemos distintos proxectos, entre eles son seguramente máis destacado un grupo operativo superautonómico, que foi o que nos permitiu adquirir a maquinaria para a comida elaborada, que hoxe en día estamos facendo estes 4 platos, non? Callos con garbanzos, xarrete con castañas, caldo galego e terreira con salsa de figos. Estes platos primeiro facíamolos desde distintos restaurantes de Cervantes e Navia de Suarna. Hoxe en día acabamos de coller bueno, non sei se os coñecedes un pouco a zona, é o Belón, que é o restaurante hotel de San Román de Cervantes, con dúas intencións principalmente. A primeiro, que nos sirva para todo o tema da comida elaborada e dos servicios de catering que estamos facendo. E despois para a comida elaborada, porque é un paso máis adiante, porque hoxe en día, claro, desde un restaurante pode servir a nosa carnicería, o podemos vender na página web, pero non podemos vender a supermercados por cuestións sanitarias, non? Por cuestións de registros sanitarios. Entón, pois, esa é unha aposta grande que temos para o ano que ven. Queremos introducirnos en supermercados ca comida elaborada, e tamén con mel, porque, bueno, tamén adquirimos unha liña de procesado para actuar como un obradoiro compartido, que vai ser situado ou no baixo do Belón ou ali nun establecemento do Concello. E tamén, bueno, isto foi gracias tamén a área de medio rural da Diputación, unha máquina para recoller castañas, que a verdade que este ano, por desgracia, penso que non a vamos estrenar, porque levamos unha racha fastidiada, e non está habendo prácticamente castaño, non? Bueno, eso era un pouco por o tema do tema da comida elaborada. E, bueno, despois tamén ali no Belón, pois xa nos está servindo tamén como punto de encontro para facer distintas reunións, que, bueno, algún de vos xa estivestes por alá. A parte baixa do hotel vai ser destinada a persoas maiores, que, bueno, un acordo que vamos ter co Centro de Desenvolvemento Rural, sobre todo aquelas persoas que teñen pensións baixiñas e que, por desgracia, case non teñen hoxe en día a onde ir, ou no mellor dos casos están indo pois a case toda a xeografía, desde Salamanca a Viana, e é un pouco triste que nos pase eso. A parte de arriba, en principio, non temos, o mellor o explotamos como hotel, ainda non o temos demasiado claro, ainda que tamén é posible que haxa un apartado para novos pobadores ou para xente que queira desenvolver proxectos ali, que sexa como un punto de referencia. E na parte de abaixo sí que queríamos poñer, pois, abrir o bar, porque é o que máis me piden os socios, porque en todo San Román hoxe en día en San Román xa non vai quedar ningún bar, que vai pechar ali o estanqueiro dentro de pouco, e a ver se podemos abrir tamén un pequeno supermercado. Estamos con eso. Despois, en canto a proxectos de futuro, temos moita fe depositada sobre todo en dúas candidaturas, non? Unha é dun grupo operativo superautonómico que é para crear unha escola de pastores, que tamén que axude ao relevo xeracional, que axude aos gandeiros da cooperativa, para que eles mesmos formen a posibles gandeiros que poden estar interesados, porque, bueno, tamén fomos promotores de que viñera o
o centro de acollida de BCRA, que ca ONG Rescate, que tamén lle estamos servindo a comida ali, non? Do catering. E moita desta xente que veñen, bueno, son de Mali, están salindo pa granxas de leite ou pa construcción ou pa hostelería, pero claro, vemos que nas granxas de carne non hai necesidade, é dicir, a economía non permite tanto contratar xente, en cambio sí que hai unha gran necesidade seguramente de facilitar que haxa persoas para traballos puntuais e incluso relevos en granxas que están ben estructuradas, pero que vai ter un problema grande de man de obra. Non? Entón, bueno, pois un pouco ese é un proxecto que temos, que ademais, bueno, este tamén nos veu casi marcado tamén polo, hai un estudo que nos fixeron, bueno, a Fundación Daniel e Nina Caraso, que tamén nos axudou co Centro de Transformación Ancares, que é como lle chamamos, que é o nome que leva o Belón, que por eso que se xúntase, bueno, o tema da comida elaborada, cas castañas e do mel. E claro, a media idade nosa salíanos de 57 anos, 25 vacas por socio, estamos un pouquiño mellor que Chandrés en canto a persoas por kilómetro cuadrado, pero tampouco moito máis alá, estamos en 4 nos dous concellos, entón pois sí que hai moita necesidade de que veñan novos habitantes. E, bueno, de feito, co tema do obrador compartido, xa podemos celebrar de que hai tamén xente que está vindo a sentarse ao territorio gracias a ao obrador compartido, non? Os que están vivindo agora en Vilela, Álvaro, pois dubidaba entre varios sitios, cando se enterou do tema do obrador compartido, que estaban moi interesados no mel, pois foi dos motivos decisorios, non? E despois outro gran proxecto no que temos esperanza tamén é nun proxecto live. Co ano pasado presentámonos, estivemos a punto de conseguilo. É un proxecto live de gandería extensivo e polinizadores silvestres, que está coordinado por Alberto Uría, que é o país do abelleiro de Negueira de Muñiz, que xa levamos bastante tempo traballando con el, e ao final o que se demostra é que a maior presencia de gando, pois a maior presencia de polinizadores, hai polinizadores que están en perigo de extinción, e na nosa zona pois teñen bastante interés. E un pouco o obxectivo deste proxecto sería, bueno, durante 5 anos contratar a 4 persoas para, bueno, facer desbroces basicamente en campas ou en lugares, en fincas privadas que tuveran interés para unha utilización gandeiro, e despois que introducir as vacas, ao introducirse as vacas tamén se introducirían os polinizadores, non? Bueno, xa para rematar, vou poñer aquí os vídeos o vídeo con Oliver. Bueno, eu a Oliver pedinlle que nos fixera un vídeo e fixenos 30, entonces estamos agradecidos. Que? Estaba de salto. Non, ele é sempre moi xeneroso, é máis cos seus veciños. A idea que se lle propuxera no seu día era porque, bueno, supoño que moitos de vos que veríades o que arde, e no que arde aparecen moitos socios e socias da cooperativa, porque, bueno, Oliver, a mãe de Oliver é ali de Vilela, que está xusto debaixo de Cerredo. O de Cerredo é Palillo. Cando Oliver quedaba atascado pola neve, quen baixaba a rescatalos era Palillo, por eso Oliver non lle quere demasiado ben a Palillo, porque... Claro, prefería estar en Vilela que ir para Coruña a traballar ou a estudar, non? Entonces eso é normal.
Entón, bueno, pois, como moitos para apareceron na película, pois a idea era con toda esta xente que apareceu na película, pois facer un vídeo, non? Entón, pois, e ao final, pois, gustoulle moito a idea, e fixemos este vídeo. Bueno, fixemos moitos vídeos, pero este é como un pouco o que recolle o millor de todo. Espera un segundín, a ver. Coñécelas todas. Non se escuta, seguro. Sí. Ampliar, non? Aí, será. Sí. Coñécelas todas. Sí. Cantas tes? Hoy hai 53. 53 toros. Cal é a tua preferida? A mía está por aí onde se chama Cuca. Cuca. Sí, Por qué? porque me gusta como é, os seus rasgos de pavaca. Me dá moi boas crías, sí. Vale, vamos a facer un xogo. Dime os nomes de algunhas. Recoñécelas? Sí. A ver, e o teu pai ten que confirmar que Que é tes verdad. razón. Esta é Zambroa. Está ben? Tío lindo. Sí. Mareliña. Tamén. Despois aquela Viana. Estás xogando a cena, eh? Sí. Viana. Viana. Sí, tamén. Castaña. Tamén. Galana. Tamén. Cuca. Tamén. Broca. Bien. Pastora. Jilguera. Pero como te podes lembrar das nuestras vacas? Están tratadas con cariño a tope, todas las conocemos por los nombres, sabemos cuál es la abuela, la bisabuela y la tatarabuela, todas tenemos como si fueran más da familia, por así decirlo. Bueno, esta é a careta que sale no que arde, que sale na secuencia cando o Benedicta e el berro salir da corte, e a outra é a cachorra que tamén sale na peli do que arde, é a que estuvo no pozo, que rompeu a pata e tamén cando nun remolque. Mira que bonito como lle lame o... Non é a mai, Sí, é a mai. sí. E que lle fai? Caricias. Caricias como un neno a unha madre. Mira como lle lame, Mira que cariñosa, Parece que lle dá gusto, dixo, isto tan... Cantos meses están coa mai? Pois, sobre 7 meses, 8 meses, hasta 9 meses. Depende. É mellor alimento. Sí, aquí o alimento das vacas é moi natural, moi bon. Que nos moximos as vacas sempre temos unha vaca para comer o leite. E de feito ves que ten pois, un montón de grasa. A ver, un leite faz queixo, ten unha textura, un sabor. Eso outras vacas non dan o leite que dan as vacas desta zona. Porque aquí carne como a que se está criando aquí, non o sei, mellor en ningún punto de España nin de Europa, eso garantizado. Porque comimos a mão de obra e a liberdade e que ten que as vacas, eu vexo que non a ten en ningún lado. E o cuidado que temos sobre elas, maman, paren fora, maman o leite, están con elas, aí están. Mira, vamos a facer un xogo que consiste en que vas pechar os ollos, vale? E vas te imaginar isto no futuro. Vexo moita xente nova, moitos nenos. Eu tamén. Pois imaxímonome todo unha cooperativa en conjunto, non sei, máis ben traballada por xente ajena, porque aquí non vai quedar xente da propia zona para traballar, e penso que vai funcionar. E tú crees que van a vir aquí moitos turistas? O ideal para min sería, en plan, que houbera unha pequena explotación en cada pobo. Mellor sería que non todos tuveran o mismo animal, unhos vacas, outros cabras, outros ovellas, outros que se dedicaran ao teletraballo desde unha casa e proporcionar a máis xente nos povos, outros que foran traballando para incendios, outros así un pouco de máis xente en cada pobo. Pois gustaríame que seguira todo como estamos facendo agora, a xente está traballando, que seguira isto limpio, como están as fincas, todas cuidadas,
producindo. Hombre, eu penso cara ao futuro que ten futuro. É unha zona moi bonita, é unha zona preciosa, e é preciosa porque existen os ganaderos dentro dela. Gustaríame que houbera xente nos pueblos, nenos, familias, que estuvera todo, a ver, en general bastante limpio, que se pudera andar como antiguamente, a ver. Que puderamos nun pueblo xuntarnos os chavales todos, por exemplo, novos, que fixeran grupo, maiores igual, que houbera todas as edades. Vexo todo como é. Está bonito. Sí. Bueno, o mundo está cambiando moito, non? Moito ten que cambiar. Pois non cambiaría nada.